Vamos ao grao. Venga, punto primeiro do pleno día 13 de maio, que para o sorteo das mesas electorales para a designación de membros. Punto primeiro, pois é iso, sorteo para a designación dos membros das mesas electorais do Concello de Lalín para as eleccións ao Parlamento Europeo que se celebrarán o día 9 de xullo de 2024. Iniciamos o proceso, César. Bueno, son 35 mesas e vamos a facer a selección de titulares e suplentes, presidente e vocais, por medio dun programa informático, como sempre. Como queras, Ángeles. Pois imprime dous exemplares ahora en primeiro lugar. Que te dice? Pablo non está, non? Pablo Arena. Pablo Arena está. Nin Cuiña, tampouco. Bueno. Son as dúas? Pois unha. Es unha ou dúas? Unha. Bueno, ahora comprueba si son 35. Ya voy a contar. Ten que ser 35. Que compruebe que están a 35.
¿Qué 35? Bueno, los cambios. ¿Qué 35? No le dan 34, pero son 35. ¿Qué 35? ¿Qué va a poner?
Sí, moi bons días a todos. Disculpade. Moi bons días a todos. Disculpade por a miña tardanza que me liei. Lieime sin querer e lieime a culpa é miña. Non, neste caso liaronte, que te colleron por guante. A ver, lieime, pero foi culpa miña porque eu sabía que había un pleno, que pasa que estaba convencido que era as 9. Entón, pois, lioume unha persona, pero lioume por culpa miña, porque eu con decirlle que tiña un pleno, o que pasa que eu pensei que o pleno era as 9, que chegaba de sobra, era as 8:30. Non sei por que tiña na cabeza, que na agenda tiño ben, Da pensei se o tiña mal na agenda, pero non, na agenda tiño ben. Ben, son habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión.